Eu era un infeliz. Vivía amargado, vivía sufrindo, non duraba ningún empleo, tiña seborrea, ata que un día coñecín a Lelutier. Hai xente que toca o piano, hai xente que escribe música, e logo está Carlos Núñez Cortés, que facía todo iso mentre sopraba nunha peineta con válvula, rascaba un serrucho afinado ou daba clases de armonía entre chistes. Hoxe, en Galaxia de Teclas, rendemos homenaxe a un dos cerebros máis brillantes e máis tolos da música en clave de humor. Carlos Núñez... Non, home, non, ti non. Carlos Núñez Cortés naceu en Buenos Aires en 1942. Músico de formación clásica, químico de profesión e humorista por vocación, ou por exceso de talento, vaya, desenvolveu dende moi novo unha paixón pola música e pola ciencia, e como non tiña bastante con iso, decidiu poñerse a construir instrumentos imposibles. Porque estudar piano está ben, pero construir unha violata ou un latín é outro nivel. En 1967 cofundou Lelutier, ese grupo lendario que mistura música, teatro e enxeño como ninguén. Carlos foi durante décadas o responsable de moitas das composicións máis elaboradas do grupo, ademais de poñerlle música e retranca culta a moitos dos seus sketches. O estilo de Carlos Núñez é como se Chopin, Erik Satie, un inventor do século XIX, se xuntaran para escribir unha opereta sobre física cuántica. Culto ata o tuétano, Carlos tiña un dominio absoluto da música clásica, da armonía, do contrapunto e da comedia musical. Gustábanlle especialmente xogar co estilo barroco, o renacemento e as formas corais, sempre pasadas polo filtro do absurdo e da intelixencia. Combinaba a elegancia dunha fuga cunha letra que falaba de insecticidas ou batracios apaixoados. O contraste era parte do xogo. Tamén foi un dos principais luthiers de instrumentos informais do grupo. Iso inclúe deseñar cousas como o volarmonio, o dactilófono ou o vas paipavara. Porque se a orquestra tradicional xa está inventada, el prefería construir unha coa caixa de ferramentas. Durante case 40 anos, Carlos foi un dos compositores principais de Lelutier. Participou en obras mestras como Más tropiero que nunca, Todo porque rías ou Luterapia. Foi autor de moitas das músicas máis complexas e tamén das máis delirantes. Ademais, era o encargado de darlle ese toque erudito aos espectáculos. Explicaba conceptos musicais de maneira absurda, recitaba latín macarrónico e con esa cara de serio descolocaba ata o público máis curtido. E agora, como sempre, 4 propostas de pezas ou espectáculos nos que Carlos destaca especialmente. Unha para cada semana deste mes, para que a xente se empape da súa xenialidade musical, do seu humor e desa mistura perfecta de absurdo e erudición. Comezamos coa Cantata del adelantado Don Rodrigo Díaz de Carreras. Bueno, o título completo desta peza é Cantata del adelantado Don Rodrigo Díaz de Carreras, de sus hazañas en tierra de Indias, de los singulares acontecimientos en que se vio envuelto y de cómo se desenvolvió. Unha das obras mestras de Lelutier. Aquí ves a Carlos en plena forma como teclista e como creador dunha música que parece saír dun conservatorio de música do Renacemento que contratou a guionistas de comedia. Entre madrigais e tropelías, esta peza é pura maxia renacentista con humor. Seguimos con Las majas del bergantín. Unha zarzuela náutica sen pen nin cabeza, salvo polo piano, que si ten pés en as mans de Carlos. Aquí a súa habilidade para parodiar estilos tradicionais é exquisita. A música é preciosa e o contraste co contido absurdo é tan fino como a corda dunha arpa. Despois temos La hija de Escipión, unha das pezas máis elaboradas de Lelutier, parodia das óperas de inspiración romana, con coros, arias, recitativos e despropósitos varios. A música é incrible, con Carlos ao piano armando unha auténtica ópera en miniatura que soa gloriosa e ridícula ao mesmo tempo. Atención aos cambios de estilo e as armonías imposibles. Isto é humor culto en estado puro. E para rematar, un clásico,
El zar y un puñado de aristócratas rusos huyen de la persecución de los revolucionarios en un precario trineo, desafiando el viento, la nieve y el acecho de los lobos. Só co título xa gaña medio corazón, pero o mellor está por vir. Esta xoia é unha das composicións máis refinadas e deliciosamente paródicas de Carlos Núñez Cortés. Un minué, o estilo clásico, executado con toda elegancia e todo disparate. A sátira musical é fina como un bisturí e a interpretación ao piano é unha maravilla que fai chorar de risa sen perder nunca o bo gusto. O seu legado vai máis alá do humor. Carlos fixo accesible a música culta sen banalizala. Demostrou que se pode rir con intelixencia, crear arte sen solemnidade e, sobre todo, que a música e a ciencia poden convivir perfectamente, sempre que haxa un pouco de sarcasmo polo medio. Tras retirarse de Lelutier, en 2017, Carlos non parou. Escribiu libros, deu charlas, deu conferencias sobre ciencia e seguiu compartendo o seu talento cun sorriso intelixente e humilde. Carlos Núñez Cortés é deses músicos que non precisan virtuosismo escénico nin poses de estrela. El tiña ideas, humor e sensibilidade. Converteu cada concerto nun laboratorio de emoción e gargalladas. En tempos de ruido, el fixo sinfonías co absurdo. Así que, grazas Carlos por ensinarnos que a música tamén pode ser un chiste perfecto contado con arte.